100% Rías Baixas é a campaña coa que a Deputación de Pontevedra promociona a provincia aquí en Fitur, unha proposta rompedora e desenfadada que ten como eixo conductor a auga. Porque no momento onde este recurso está no centro do debate, a súa abundancia na provincia de Pontevedra, entende a Deputación, ten que ser unha vantaxe. Un elemento que define a paisaxe de Galicia desde a costa hasta o interior. E a auga porque somos auga. Somos auga desde o momento que temos infinidade de metros cúbicos de auga, non en mar, senón en terra, senón as rías, os ríos, os embalses, as fontes termais, bueno, multitude de recursos hídricos. Unha aposta, engade o presidente, pola sostibilidade. Somos responsables, é dicir, ali o turismo na provincia de Pontevedra pasa por ser sostibles, por ser responsables, e aí tamén, pois xa digo, non se entende Rías Baixas sin ese concepto que xa existía nas Rías Baixas. E partindo da auga, multitude de propostas e experiencias. Volvo a falar de deporte, das famosas playas, de balnearios, cando falamos tamén de cultura, moitos elementos que vinculan e enganchan a provincia. De feito, un dos proxectos que tamén teremos aquí a Fitur, que se presentará mañá, ten que ver cun proxecto que trazas da posta en valor de 17 xacementos arqueolóxicos, 17 castros, que está a ter unha moi boa acollida. A Deputación apostou neste 2024 por unha posta en escena orixinal con dúas pezas audiovisuais e xogando tamén cos sentidos durante a presentación. Por exemplo, pechando os ollos para sentir a forza da auga, un xeito de diferenciar o destino para posicionalo no sector. Porque na feira internacional máis importante do turismo do mundo tes que innovar, tes que ter un elemento diferenciador. Eu creo que a Diputación de Pontevedra, en base a que estábamos escoitando, nos trasladaba o sector de xeito obxectivo, pois que cumplimos con creces esa misión. A presentación de hoxe supuxo o regreso da Deputación de Pontevedra ao expositor de Galicia logo de 2 anos facendo as súas presentacións no de Tour España. Un espacio ao que volvemos logo de os anos anteriores por marchar a outros estados, polo tanto xa é algo importante porque sentímonos Deputación Pontevedra Galicia. No acto da Deputación de Pontevedra participou tamén o presidente da Xunta.